Cambados Emprende xa ten programación para os vindeiros meses. A primeira parte das iniciativas presentouse esta mañá no Concello. Son 3 accións que se van desenvolver entre maio e xuño. En concreto, vais impartir un curso de escaparatismo, outro de manipulación de alimentos e, por último, unha charla coloquio sobre as axudas aos autónomos. Pero o Concello, o programa do Cambados Emprende, busca converterse nun punto de apoio para todas aquelas persoas que estean pensando en emprender. Decidimos valorar a posibilidade de ter unha serie de charlas informativas e de axudar no que podamos a eses novos emprendedores que están iniciando as actividades a súa actividade en Cambados e víamos como moi preciso pois a través do tema sobre todo o tema dos escaparates, das novas tendas que estaban abrindo. O curso de manipulación de alimentos terá lugar no Viveiro de Empresas o 29 de maio e nel poderán participar 20 persoas. Ese mesmo día tamén se vai celebrar en Expo Salnés a charla coloquio sobre as axudas á contratación e a promoción do emprego autónomo. O curso de escaparatismo mentres vai se celebrar do 5 ao 28 de xuño. Terá unha parte teórica e outra práctica nos escaparates das tendas das persoas que se inscriban. Lo que se va a hacer es ir a las tiendas, a los 20 personas que asisten al curso y hacer pues eso, un estudio de las carencias, de las posibilidades del escaparate, tanto a nivel de accesorios, como a nivel de luminotecnia, como maniquíes, o sea, todo lo que es relacionado con el escaparate. No Cambados Emprende colabora a Asociación Zona Centro. As iniciativas son moi boas todas, penso que é unha idea moi boa, tamén é unha época que estamos pasando, estamos sempre pensando no tema de vía digital, o tema de todo digital, é moi bo entonces volver tamén ao que o escaparate, volver outro que é o rótulo. Os interesados en participar en calquera das actividades deberán inscribirse previamente a través das vías de comunicación do Concello.